debate moi relacionada coa temática deste día, os tres machistas. Estades moi atentos e imos recibilos cun forte aplauso. Parece que hoxe non está de moi bo humor. Pois non sei a que se queixa. Total, abre o bar ás 6 da mañá e pola noite ás 2 xa o pecha. É que hoxe en día haiche moito vicio na xente. Tens razón, meu amigo. Tenemos que servirnos nos mesmos. E que ten hoxe na casa? Moi ben, catei 3 coellos grandes como a becerros. Xa ten a miña muller traballo para quitarlles o pelexo. E por certo, todo o día traballo. Non, solamente coida da casa dos 6 fillos que temos. Ou sexa, o traballo duro para ti. Si, ela solo sergue ás 5 da mañá para ir a traballar. Despois xa ten toda a mañá libre para preparar o almorzo, levar os cativos ao cole, ir ao mercado, facer a comida, lavar a louza, ir buscar os cativos, levar as actividades, preparar a merenda. E por certo, ti a que hora te levantas? Sobre as 10 ou 10:30, depende de cando me levo o almorzo á cama. Algunhas veces faime esperar. E despois xa vas traballar, claro. Se non é día de caza, sí, pero se é día de caza, non. Vai a miña muller no meu sitio. Eu non podo facer dúas cousas ao mesmo tempo. Pero polo que parece, a súa muller sí. Quen é este señor? Nin idea, deberá ser de Ferrol. Eu nunca vim por aquí. Perdoa, que día sabes, Rafa? Sí, permítame que me presente. Son Gustavo Freire, psicólogo titulado pola Universidade de Oxford. Estou nesta vila para facer un estudo sobre a igualdade de xénero e polo que vexo a vostedes iso nin lles soa. A mí sí que me soa iso da igualdade, que a mí todo me dá igual. Esa sí que foi boa. Ben, parece que aquí vai haber máis traballo do que isto. Vou precisar a axuda do meu colega, o inspector Martínez. Vou chacar. Sí, inspector, pareceme que estamos ante un caso de machismo severo. Compre que veño antes posible. Grazas e ata agora. Bos días, eu son o inspector Martínez. Teño unha descacudo. Este tempo dando ocupado ocultar a Donald Trump. Entendo perfectamente. Grazas por vir. Podes mirar estes suxeitos que temos aquí. Penso que sofren machismo crónico. Cuidadiño, e non parece de nada. Ao fui outro día a facer unha analítica e dixo a doutora que estaba perfectamente. Bueno, unha muller, non me fiei moito. Só a ti se te ocorre ver unha doutora. Nin que non houbera médicos de verdade. Ben, creo que xa sei de que pico xa está xente. Vou intentar sacar máis información antes de tomar calquera decisión. Moi ben, eu xa empecé con este cazador que non vai tardar en ser cazado.
Así que cazador, e que caza vostede? Pois o que se me polla por diante, ainda que a miña especialidade é o coelho. E por que te gusta tanto a caza? Pois, sobre todo, porque na caza non hai mulleres. Bueno, polo menos polos montes que ando eu. Iso é certo. Deberías andar sempre polo monte e non polo medio da xente. Lambrando. E ademais de caza, a que outras cousas se dedica? A pesca, así que, cando non vou de caza, vou de pesca. E sempre teño unha desculpa para non estar na casa. Ben, creo que xa se abondo. Voulles presentar a unha bella amiga mía. Ben, prosigamos. Cal é o seu traballo? Eu son director dun banco e teño moito traballo e responsabilidade. E que fai vostede no seu día a día? Pois eu me pola mañá, xa cando a miña muller foi levar os cativos á escola. Espero a que veña para que me prepare o almorzo e me diga que roupa me teño que poñer. E se non lle di nada, iría ao banco en calzoncillos. Iso sería se soubera onde esgata a miña muller. Increíble! Siga! Unha vez, almorzada e vestido, a miña muller leva ao banco porque eu non conduzo. Mellor dito, teño carné, pero me cansa conducir. Ali me espera a miña secretaria que me di que papéis teño que asinar e a que reunións asistir. E despois o fai vostede todo solo, claro. Sí, claro. Unha vez despois de que me escriban o que teño que decir nas reunións, xa o leo eu. Vostede soiño, que maior. Ah, que sí, por algo cheguei a onde estou. Non serve calquera para director. Non, claro, hai que ter bastante claro. E que fai vostede despois da súa dura xornada laboral? Pois vou a casa a papar o xantar que me fixo a miña muller. Logo, gústame ver a tele e dormir a sesta. E que fai vostede despois de dormir a sexta? Por axuda aos rapaces Onde que fai as comas? Pois, traga os cacharros e recolle a mesa. Eu estou en contra do lavavexeras porque consume moita enerxía e non é ecolóxico. A que debe ter consumida é súa muller. E que fai vostede despois da súa sexta? Axuda aos rapaces nos deberes, por exemplo. Ai, non. Eu non teño paciencia para aturar rapazos. Eu veño ao bar xogar a partida cos amigos. Non vai ser todo traballar. Vaya, morre. Ben, creo que Esteban Querdán merece probar a conta. Manolo Currante, fillo de Antonio Currante e María Currante. O de María e Antonio tamén se pode dicir así. Ai, sí. Con que vive vostede? A miña muller Patricia, os meus tres fillos, Ramón, Carmen e... Non me diga que non lembran nomar os seus fillos. E que tiña tres, que verá un ou dous. E novitos. E non dou certo. Vai a xente por aquí. Así que teñen tres fillos, Ramón, Carmen e Anónimo. Non se chama anónimo, dicen Alberto, Roberto, ou algo así. Xa, despois ten que ser pai ou nai de fillo. Para estrangerar non. Donde traballa vostede? Traballo preto da casa, antes que solamente. Así a miña muller pode levar o almozo a media mañá e xantar as dúas. Si, solamente
facer 6 kilómetros pola mañá e 6 ao mediodía. Non digo aos médicos que andaremos en bolsa. Pois se dan sarda non podería vostede a comer a súa casa. Imposible. Me daría ir tempo tomar o café cos amigos e xogar a partido. Mentre a súa muller traballara na casa e ocupar os seus fillos, seguro que ela sí que sabe no menos 3. Claro, como ten máis tempo que a mí, vai cara máis dura. Ben, creo que xa sabe o que lle espera. Ben, senten aquí os tres que respondan, fáganme o favor de responderme unha soa pregunta. Nunca pensaron que sería de vostedes e das mulleres que rodean? Eu morrería de fame, non son capaz nin de facer un bocadillo. Eu no traballo non sei nin acender o ordenador e tampouco sabería vestirme. Eu non sequera sei como se chaman os meus fillos. Amigos, penso que estamos facendo as cousas mal. É certo, se as mulleres desapareceran na miña vida, eu sería como unha planta que morrería porque ninguén me regaría. As vosas palabras emocionan, compañeros, e as mulleres que nos rodean, as nosas vidas será un desastre total. Por fin vos deis conta, túzaros! Bueno, Que aprendeste unha boa lección. O cuidado da casa e dos fillos non só lle corresponden ás mulleres, tamén é cousa dos homens, pois os fillos son dos dous e tamén viven os dous na casa. Espero que a partir de agora vos comportedes ben e compartades coas vosas mulleres que tanta paciencia demostraron as tarefas da casa e o cuidado e educación dos fillos. Así lograremos unha sociedade máis xusta e mellor para todos e todas. Así o faremos! Grazas por abrirnos os ollos! entón creo que xa non precisares isto. Vos non tardá, porque moito me tempo. Ainda que vos xa non os precisedes, que haberá outros cousas no mundo que sí que os van a precisar. Non sexades